consello pa señoros. Como Red Pillar femia, que aspiro a ser, que estou sacando o título, non fajades caso aos Red Pillar macho que din isto de aléjate para comprobar su interés. Eso é manipulación. E a parte máis importante que vos vou dicir é: se lle gustas de verdad, se che quere ben unha tía destas impresionante, tremenda deusa, que é lo más, se te alexas, deixa ir. Non é que non lle intereses, José Manuel, é que ela sabe que és libre, respétate e di, pois, a este José Manuel non lle molei, non lle servín. E ainda que te pires facendo un triple ghosting mortal, que estas cousas teñen pasado. Sí, hai xente que está xa, non sei se se dopan, está facendo exercicios de alto nivel en ghosting. Deixa-te ir. E máis, xa te deixa ir con máis motivos e nin che vai preguntar, sabes? Porque as mulleres tremendas deusas que saben o que valen non fan guijas del amor pa falar con fantasmas, nunca mellor dito. Hasta aquí o meu consello Red Pillar femia pa señoros confundidos.